Seguimos adelante, seguimos en Xantar 2025. Estamos en este Salón Internacional de Turismo Gastronómico y como ben apuntaba tanto o director como a responsable de comunicación de Xantar e de Espourense, hai algo que mudou en Xantar. Quere espallar, quere ter actividades, un cento de actividades, 100 actividades en 4 días. Son moitísimas as actividades que vamos poder vivir en primeira persoa nesta xornada inaugural, pero ata o domingo. E, falando de inaugurar, os encargados de inaugurar todas estas actividades, pois están o meu carón, parte deste staff, parte deste equipo. Xenxo Pereiro, profesor de cociña, e Judith Fernández, profesora de servizos de restauración, dentro dese stand, dese apartado da FP Galicia Innova. Moi bons días. Moi bons días. Bos días. Comeza Xantar 2025. Cal é o voso propósito aquí? Contádeme. Nos vimos a facer a apertura de... levamos a parte de FP e de innovación de Galicia e estamos representando e vamos a facer unha especie de... vamos a facer uns aperitivos, vamos a dar unha pequena apertura, un pequeno bong para arrancar isto. Vale. O sea, dando a benvida a estas 100 actividades e depois repartidas durante os 4 días. Vai haber actividades moitas que xurdan deste espazo de FP. Sí, temos todos os días, por a mañá, por a tarde, nos 4 días vamos estar aí a tope. Vale. Judith, estamos nun espazo onde hai canteira, ou se supón que hai canteira. Supoño que vivirán esta feira con expectación e con empaparse de todo, non? Pois sí, de feito para o alumnado é algo tamén moi bo, porque así eles, salen do que son as aulas, do seu día a día, participan, se motivan. Creo que este tipo de iniciativas tamén para eles son superimportantes para ver o sector fora das aulas, non? Motivalos tamén a seguir e a seguir dentro do sector. Nos vamos a facer a parte de bebidas neste caso, vamos a facer un cóctel e tamén vai haber talleres cos alumnos e con máis profesores do centro de Vilamarín, así que, pois é unha aposta tamén por ese alumnado galego que ten que salir e poder ser, vos na sala, non, tamén. O rexurdir, se que algún tempo non estivo de moda ou non estivo aí como alternativa para educarse e demais, a FP, que ten a día de hoxe, penso que un valor, non sei se ten mellor publicidade ou mellor boca en boca, pero que soubo resistir ás malas e que agora ten un gozo, ou polo menos así o vemos dende fora, que moita xente aposta pola FP para formarse, para ter un traballo. Estamos cansos de ver que se necesita profesionais no turismo, na restauración, na hostelería. Pensamos en CHEP, pero tamén ese equipo de servizo. Vamos, que pasar pola FP e ter traballo garantido. Sí, eso sin duda ninguna. A FP hoxe é unha garantía de traballo, faltan moitos profesionais en todos os sectores, no noso tamén, pero evidentemente en todos os sectores, e sí que é un reclamo hoxe po alumnado, pa xente nova que a veces está un pouco perdida, que non sabe que escoller ou que, pois veñen e na FP teñen unha resposta, teñen unha gran salida. Nós temos o 100% garantizado que queira traballar, ten traballo. Claro, falamos de restauración, falamos de hostelería, falamos de turismo, falábamos de quizás algúns sectores que tamén co paso do tempo se foron adaptando e xa non existe esa, decir esclavitude pareceme moito dicir, pero esa había moita vocación. E agora, sen ter quizáis toda a vocación do mundo, pero pode ser unha saída como calquera outra. Por suposto, de feito, sempre validamos o tema de dignificar a profesión, non? Que sempre se viu como algo que, non tens que facer, pois faite camarero, que non pasa nada. Claro. Estamos volcando un pouco eso, profesionalizar o sector e darlle esa salida. A vocación, evidentemente, é importante, pero moitas... En calquera cousa ten que haber. Sempre. Pero moitas veces incluso o alumnado sorpréndese porque comeza sen siquiera saber nada, sen saber se lle vai a gustar, se non, e hai moitos que descobren o mellor unha profesión que lles vai a dar moito, que é moi gratificante e que se ven involucrados dentro dela, sobre todo porque, participamos da parte turismo, que en Galiza ao final é unha parte moi importante para nós, que vivimos tamén desa parte, tendo esa recepción é moi importante tamén para eles. Que responsabilidade, porque o segundo motivo por o que nos visitan é a gastronomía.
que ao final hai unha responsabilidade engadida máis alá da vocación e máis alá da aprendizaxe e máis alá do futuro por diante. Hai unha responsabilidade tamén. Estamos falando da gastronomía galega, A da gastronomía restauración, galega, dos profesionais. estamos moi arriba, a gastronomía galega está moi Top, arriba, top. ollo, Sí, estamos moi arriba, temos moi bons profesionais que están saindo, temos moito emprendedor que está facendo moi ben, e que é unha ilusión velos así. Cal é o vosso día a día? Porque hoxe estades aquí, pero onde desempeñades a vosa labor habitualmente? Eu a miña labor é na zona de pastelería, dentro de Vilamarín, e bueno, aí facemos os postres que lle damos a degustar a xente que quere pois vir a probar a Vilamarín, que poden vir os martes e os xoves. Temos un servicio de restaurante para que teñan contacto directo co cliente. E, pois, bueno, estou un poquinho encargado da parte de postres, vale, da parte de sobremesa. Judith, Na parte de restaurante, exactamente. Bueno, hai outro compañeiro que fai esa parte de restaurante dos martes e dos xoves con, sobre todo, pois, grado medio e grado superior neste caso. Pero, bueno, tamén a FP básica fai un papel moi importante que ás veces, bueno, pois, nos olvidamos un poquinho máis deles, non? Pero sí é verdad que fan tamén esa labor, pero en vez de, pois, abrirse o restaurante ao público, eles o que fan é, como hai unha residencia tamén no centro para alumnado, pois eles o que fan é dar o servicio de comedor, pero para o alumnado que está no centro. Entón, bueno, é outra maneira tamén de eles verse involucrados nun servicio e empezar a ter esa vocación da que falábamos antes para seguir. Bueno, tedes agora, nada, simplemente a última, que significa este tipo de feiras para bueno, como as vivides, que poso deberían deixar nos visitantes, que significa tamén para vos, non? O xantar e outras semellantes que poda haber. Sí, nos o que, o que significa para nós, por un lado promoción, por un lado que o alumnado, os rapaces que asistan a este tipo de feiras que vexan que a FP mola, como dicen por aí, e a sala, poden ver todo o que facemos un pouco en pequeno, polo miúdo, poden velo reflexado neste caso, e bueno, que se vexan con ganas de que isto está ben, está moi chulo. Algo máis que engadir, Judith? Nada, o produto, que eles cando veñen aquí, pois ven tamén o produto que temos en Ourense, a feria tamén é esa parte gastronómica, e darlle valor, non? O que eles ven na aula día a día, o seu produto, o que eles fan todos os días, e poder, poñelo en valor, que é moi importante. Pois teñen traballo por diante. Teñen o traballo de inaugurar agora as actividades en poucos minutos. Judith Fernández e Xenxo Pereiro, graciñas por achegarvos ata aquí. Gracias a ti. Graciñas, que vaya ben a feira. Veña, gracias.